Se están recortando plazas nos comedores escolares dos dous colexios públicos que hoxe temos en Barbadás, no Filomena Dato e no CEIP O Rusidoiro. En este caso, no CEIP do Rusidoiro son 15 nenas e nenos que van a quedar sen a posibilidade de facer uso do comedor escolar que ten este centro. E isto implica que vai haber 15 familias que van a ter graves perxuizos, que van a ter moitas dificultades para poder conciliar a súa vida laboral e familiar, e que moitas delas, según nos teñen comentado por Barbadás, xa se están plantexando a posibilidade de enviar os seus fillos a colexios privados, a colexios concertados, os que quedan máis perto do seu domicilio, ante a imposibilidade de poder acceder ao comedor escolar do colexio. Los nacionalistas también recalcaron que 15 familias se ven obligadas a buscar plazas en centros privados o concertados de la ciudad al no poder disponer de comedor. Al mismo tiempo denunciaron que aún no hay nada sobre el instituto anunciado. La primera piedra de las obras se iba a poner en el primer semestre del año. Estes recortes levan a que realmente os centros educativos de Barbadás, algúns xa saturados como Filomena Dato de anos xa e outro de nova construcción como o do Rusidoiro, levan a que o seu medre a nivel de número de alumnado se ralentice moito máis no tempo. Por qué? Porque as familias, en vez de poder matricular os alíos, van a levar a centros públicos ou tamén, efectivamente, privados ou concertados da capital, porque, efectivamente, estes sí que te dan comedor, estes sí que te dan actividades, e isto, evidentemente, non sucede en Barbadás. Por lo tanto, fai que, efectivamente, esta demanda, este potencial de alumnado se desplaza a outros centros. E isto, efectivamente, tamén conleva a que a hipotética construcción dese tan caquerexado instituto para Barbadás se retrase moito máis no tempo, porque os centros perden vigor, en vez de aumentar, se ralentizan un pouco.